Noia vivirá o San Marcos do 24 ao 26 de abril. A París de Noia e a Orquesta Nova Línea protagonizan o cartel, onde unha vez máis a Feira Cabalar centrará as actividades. Conta atrás para disfrutar dunha nova edición das Festas de San Marcos de Noia. Este 2026 celebraránse entre o venres 24 e o domingo 26, 3 xornadas cargadas de actividades pensadas para todas as idades. Empezaremos o día 24 cas tradicionais dianas e alboradas e xa pola tarde xa habrá o primeiro contacto, digamos, que cos cabalos. Vai haber unha ruta ata a capela de San Marcos e despois pola tarde, por primeira vez, vamos a ter un curro de cabalos salvaxes polo casco histórico. Vai percorrer desde as Portas do Mar, vai atravesar a Rúa do Curro e vai chegar hasta San Lázaro. Vai ser unha solta de animais que colaborará tamén a Asociación de Montes de Baroña. E pola noite a música será protagonista con grandes actuacións. París de Noia, e vamos a ter un grupo tamén que está de moda, que é a Orquesta Nova Línea, que está de moda agora nas redes sociais e demais, e que ten, bueno, bastante impacto. E tamén vamos a facer un remember dos 80, con DJs da época. O día forte é o sábado, tamén coas dianas e alboradas, ca Feira Cabalar que se vai a explicar despois, unha tradicional xa foliada, digamos, de San Marcos, que organizan Salgueiriños. Non faltará a sesión vermú que arrancará a 1 da tarde na Praza do Curro e as 2 na Alameda. Logo será quenda da Feira Cabalar, que este ano contará con novidades. Diríamos xa a partir das 9 da mañán empezarían xa o tema das anotacións para a inscripción dos concursos que haxe ao longo da mañán. A partir das 10:30 da mañán empezaremos cos concursos, vale? No cal este ano pois prolongarase hacia a tarde hasta a partir das 5 da tarde, máis ou menos. Vale, queríamos que daba un poquinho soleto que é o tema de acabar xa a media mañán, e moita da xente que nos viña montada chegaba a Noia aí polas 11 da mañán e a 1 da mañán estaba xa acabado, ou a 1 da tarde estaba xa tudo acabado. Un pouquiño potenciar iso, non? Que alargar un pouquiño máis o día. Ademais haberá unha proba de andadura federada. Ser unha proba puntuable po campeonato galego, que creo que nunca en Noia estivo, vale? A parte disso, pois imos ter máis hacia a tarde xa teremos paseos para ninos gratuitos pola estivada ecuestre e tamén teremos unha exposición de cabalos percheróns. E durante a noite do sábado actuarán a Orquestra Trébol na Alameda, Carabela e La Guardia na Praza do Tapal. O domingo será o último día da festa e será máis familiar. Haberá actividades infantís pola tarde. E tamén coa actuación da Orquesta New York. Tamén vamos a ter un petardeo con Osvaldo Digón e con Federico Pérez, que vai estar na Praza do Tapal. Como vemos, é digamos que unha programación pensada un pouquiño para todos os públicos, con un forte protagonismo do tecido, digamos, local. O alcalde de Noia, Fran Pérez, destacou a importancia do San Marcos pola súa tradición e dinamización da vila. Creo que é unha feira que non é só querida e apreciada polos noieses, sino por toda a contorna. Creo que é un referente importante e sigue sendo un atractivo e unha chamada de Noia a todos, a súa contorna e a súa veciñanza, de que participe nesta feira. Sempre tuvo un impacto económico moi importante o San Marcos en Noia. Eu recordo, sendo pequeno, o impacto que tiña incluso no comercio. Hoxe tamén, por circunstancias, como decía, o comercio foi evolucionando, pero pese a iso sigue sendo moi importante en outros aspectos, como pode ser a hostalería, non? O cartel deste ano do San Marcos leva a firma do fotógrafo noiés Víctor Martínez Pichero.